Pontevedra volverá a asistir á Cume do Clima de Madrid. O alcalde participará este sábado nunha mesa redonda na que falará sobre como a transformación urbana da Boa Vila afectou positivamente a saúde pública. Un encontro organizado polo Ministerio de Sanidade e no que participarán diversos representantes municipais do Estado, de Europa e de Latinoamérica. Vamos a estar por segunda vez na Cumbre do Clima para falar. Nós sempre decimos que temos un proxecto integral, que é verdad, e que atende a moitísimas facetas da vida pública municipal e das cidades, e neste caso é con referencia máis que nada aos efectos positivos sobre a saúde que o modelo urbano de Pontevedra xenerou nestes últimos 20 anos. Por lo tanto, ali estaremos intentando poñer en valor o traballo feito polo goberno municipal, coa colaboración inestimable, fundamental dos cidadáns de Pontevedra. Lores recibiu este convite xusto despois de participar onte na mesa redonda sobre experiencias inspiradoras, urbanismo e clima. Un encontro no que o alcalde fixo un chamamento á responsabilidade política e no que reivindicou a importancia de traballar dende o local para mudar o global. Eu, en todo caso, o que quixen transmitir é que é posible actuar nas cidades, que é un problema de vontade política e de ter un proxecto para facelo, e que no caso das cidades e do espacio público, que realmente onde se produce maioritariamente esas emisións, son competencias municipais e, por lo tanto, fixen un chamamento a que se actuara, non? Na mesa redonda deste sábado, o alcalde contará con 10 minutos para expoñer a súa visión sobre as políticas municipais fronte á contaminación atmosférica e o cambio climático. O evento desenvolverase na Sala Europa do recinto feiral de IFEMA.